A actual ubicación de Reganosa reflicte unha realidade que non debería precisar que este Parlamento estivera tratando se este asunto, se as institucións e o goberno actual actuaran conforme a lei e estiveran nas institucións da defensa dos dereitos da ciudadanía. Quero expresar, para empezar, o profundo posicionamento e rotundo tanto meu como da miña organización política, Cerna, no seu conxunto, a favor de que se execute a sentencia de maio de 2012 do Tribunal Supremo que declara ilegal a actual localización de Reganosa e apostamos polo peche de Reganosa na súa ubicación actual. Porén, defendemos o seu traslado ao porto exterior. E reclamamos unha reformulación empresarial de Reganosa para que se transforme nunha empresa pública ou mixta con maioría de capital público. A enerxía é un ben esencial e estratégico para calquera sociedade e non se pode considerar como unha mercadoría obxeto de especulación e negocio de particulares, senón debe prestar un servicio á sociedade en xeral para contribuir ao seu benestar e desenrolo. No debate sobre a enerxía, dende central térmicas de carbón, parques eólicos, a planta regasificadora, centrais nucleares, as políticas, as forzas políticas e a sociedade civil, debemos fixar unha posición, pois o baleiro e a oposición sen alternativa, o único que provocan é o esgotamento da cidadanía e abre portas a aqueles que defenden a enerxía nuclear. A preocupación medioambiental é un logro que debemos ás organizacións ecoloxistas que impregnaron destos valores ás organizacións políticas e á sociedade en xeral. Se apoyamos o traslado de Reganosa fora da ría é por razóns de seguridade, económicas e medioambientais. O gas natural está considerado menos contaminante que outros combustibles fósiles e ten, entre outras, as vantaxes seguintes. De todos os combustibles, é o que produce menor cantidade de CO2 por unidade enerxética, non contén xofre, non produce partículas sólidas e as emisións de CO2 son entre un 40 e un 50% inferiores ás do carbón, entre un 25 e un 30% inferiores ao fuel. A central de ciclo combinado das Pontes aliméntase do gas natural que lle proporciona Reganosa, sendo imprescindible para poder incorporar a rede eléctrica o potencial de enerxía eólica. En definitiva, intento explicar que a decisión de pechar Reganosa ten consecuencias de todo tipo, económicas para o Concello de Mugardo, para as empresas que son menos competitivas, para Navantia, que ten un nicho de negocio na reparación de gaseiros e no marco da Unión Europea, coas posibilidades das denominadas zona seca e os seus objetivos 2020 de reducción de emisións. Para as Pontes, na súa implicación cos ciclos combinados, e para a industria das renovables dos muiños de vento. Tamén ten consecuencias ecolóxicas, consecuencias sociais coa perda de centos de postos de traballo nunha comarca moi castigada polo desemprego e a consecuente perda de poboación. E, ademais, o 31 de maio de 2007, a propia señora Díaz, según os medios de comunicación, que trasladaba unha reunión con Vicente Irrisarri do Partido Socialista, afirmaba que a relación entre os dous partidos debería estar por riba das diferencias coa planta. Estamos de acordo en que hai que poñerse a traballar para lograr o seu traslado fora da ría, con realismo e sen pôr en peligro cuestións de vitais importancias para esta comarca e para a propia Galiza. O propio CES Galiza, no informe da opinión do Libro Branco da Enerxía de Galiza, aprobado por unanimidade en marzo de 2001, di: o CES considera que a materialización do proxecto de Reganosa é de vital importancia para Galiza se se quere ter asentamentos industriais ou aveiro deste combustible. En a convocatoria da manifestación do domingo 30 de setembro de 2007, líase: a planta de gas constitúe unha amenaza para a vida de 100.000 persoas e para a riqueza marisqueira da ría. E remata: para que non sexe aprobada a acta do funcionamento definitivo de Reganosa, para o seu traslado ao porto exterior, para que remate este disparate contra o que vimos loitando dende o ano 2000. Por iso espero que acepten a miña emenda que pide desenvolver as xestións oportunas para trasladar Reganosa fora da ría e desenvolver as medidas necesarias para a reformulación empresarial da planta de gas e que esta se transforme nunha empresa pública ou mixta con maioría do capital público. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario